Boa, son Antonio Vila, profesor do IES Hermán Cochea Quevedo de Pobra de Tribes e imparto clases nesta familia de electricidade electrónica que é a que temos no centro. Esta familia profesional de electricidade electrónica vai dirixida a todo o mundo, pola amplitude que abarca. E se nos queremos dedicar a traballar, porque nos gusta realmente esta familia, necesítase ter unha acreditación cualificada que se dá a través dun organismo como pode ser un centro educativo de FP como este. No centro temos todos os grados desta familia de electricidade electrónica, desde o básico, o medio e o superior. Todos eles accédese directamente entre un a outro, realmente sin ter ningún tipo de proba de acceso. Os de básico non necesitan realmente ter a ESO, simplemente con ter unha idade suficiente de 16 anos e ter realmente un terceiro de ESO poden acceder, e despois po ciclo medio a través realmente de cuarto de ESO, e os de ciclo superior poden acceder tendo o ciclo medio, e senón a través realmente de ter o bachillerato. Para este ano que ven, pola nova lei, vamos impartir tamén o que é a FP Dual, onde o alumnado, dependendo das características, vai ter a necesidade de facer o mellor entre o que é o centro e a empresa, ata un 50%, 35% ou 25% do total das horas do currículo. Todos os módulos teñen a súa importancia, pero lóxicamente as institucións danlle a maior importancia dependendo da carga horaria que teñen, ou sea, os de maior carga horaria e basicamente tamén os que veñen máis relacionado ca parte práctica, como poden ser telecomunicacións, tamén as instalacións de domótica e tamén as instalacións básicas que estamos máis habituados en vivendas e industria. Pois o alumnado realmente a través das prácticas que fan en paneis didácticos como que temos aquí un pouco detrás miña, que son en telecomunicacións, aprenden a facer todo tipo de instalacións nestes paneis que despois se van a desenvolver no mundo real. Traballan sobre telecomunicacións, traballan sobre instalacións en industrias, en vivendas, en locais de pública concurrencia, tamén fan realmente automatización en industrias e finalmente tamén tratamos algo do tema de renovables, que aquí temos centrais, neste caso hidráulicas, renovables de eólica, de fotovoltaica, que tamén desenvolven aí os traballos. A formación que ao comenzo da nova lei, este novo curso, van ter que facelas tamén nos primeiros cursos e, lóxicamente, todas estas prácticas fanas en empresas pioneras do sector, como son as enerxéticas. Tamén temos convenio con outras empresas instaladoras ou mantementos da zona, cas que levamos colaborando desde fai de máis de 50 anos que temos aquí a FP. A titulación deste alumnado, dependendo do grado que fagan, pois de FP básica, técnico básico en electricidade electrónica, despois os de ciclo medio, técnico medio en instalacións electrotécnicas e os de ciclo superior, técnico superior en sistemas electrotécnicos e automatizados. A FP agora mesmo neste ano vai vir cunha nova lei, entonces para valorala primeiramente teremos que deixar que empece e despois deixar un tempo para valorala. Pero lóxicamente, se no resto de Europa está funcionando desde fai moito tempo é porque non será tan mala. Bueno, espero que vos guste este sector productivo que é a electricidade, polo que os falei anteriormente de toda a diversidade que temos na mesma, e que veñamos un pouco a estudar aquí a Tribes, onde estamos en familia, ya realmente a aprendizaxe é moi tutorizado porque estamos un grupo pequeno de persoas e temos gran dotación de material. Bueno, un saúdo para todos os do canal de FP, aquí, desde o IES Hermán Cochea de Tribes.